O Concello de Porto do Son traballa para que o novo colexio de Portosín sexa unha realidade. A elaboración do proxecto comezará cando poñan os terreos en disposición da Consellería. O alcalde de Porto do Son, Luís Oujo, mantivo recentemente unha reunión de traballo co conselleiro de Educación, Román Rodríguez, para abordar os proxectos a desenvolver pola Xunta nesta legislatura no municipio. Un dos prioritarios para o goberno local é o novo colexio de Portosín, proxecto que avanza xa que Oujo agarda que a finais de verán poidan poñer os terreos onde se construirá o centro á disposición da Consellería de Educación. Xa hai o compromiso do conselleiro que tan pronto cheguen ali os terrenos e poñamos a disposición os terrenos xa empezar coa redacción do proxecto. Por que non surge isto? Porque sabes que isto é un convenio a 3 administracións, a do Estado, que se vai ocupar de demoler o edificio e recuperar toda a playa de Coira, e tamén, claro, pero unha vez que estea o colexio rematado, o colexio novo feito, non? Nós, xa te digo, poñeremos os terrenos a disposición e a ver se somos capaces en 24, 25, máis ben 25, curso 25, pois xa poder que os nenos entren no colexio novo. Estímase que se tardarán 2 anos en construir o novo colexio, polo que pediu o conselleiro de Educación que se atendan ás demandas do equipo directivo ante diversas eivas que presenta o centro actual. Teñen unhas pequenas filtracións no tellado, entón tamén que facer un pouco de mantenimiento no colexio de Portosín e tamén no colexio de Xuño, vale? Despois comentamos tamén a reunión co conselleiro, comentamos tamén de 2 ciclos que iríamos facer aquí no Illes de Porto do Son, vale? E xa che digo, está un pouco a pedra no noso tellado, que tan pronto lle poñamos terrenos a disposición, xa empezar co proxecto. Apunta que xa hai un borrador no que se indica a normativa que deberán cumprir os novos colexios, polo que hai realizado un esbozo de como podería ser o novo CEIP de Portosín. O que pasa é que hai que plasmalo nun proxecto, vale? Hai un anteproxecto e agora hai que plasmalo nun proxecto. Pero o proxecto só podemos unha vez que poñamos os terreos a disposición. Que xa che digo, nós estamos agora a final de verán ser capaces de poñerlle xa na Consellería e todos os terrenos. Hai algún dos terreos que casi temos un acuerdo co propietario e algún deles, por eso igual temos que ir ao final de verán, que temos que ir á expropiación. Entón, según nos marca dende a Secretaría do Concello de Porto do Son, o tempo que nos leva que remate a expropiación. Cando se teña valor do chan, se non hai acordo, depositarán ese diñeiro en Facenda, co que poderían continuar coa expropiación. Que despois eles non están de acordo, pois poden ir ao xusto precio, pero nós, quer decir que non é cuestión de que teñamos que chegar a un acordo co propietario no precio, non. Eso hai unha valoración do suelo, feito polos técnicos, e unha vez consignado ese diñeiro pois en Facenda, pois continuamos co expediente e poñemos a disposición os terreos. Este novo emplazamento tamén precisará a construción dunha nova estrada. A salida casi ao casco urbano de Portosín, ali un poquillo despois da igrexa, ali no Mariño, por debaixo do Mariño, e vai entrar unha entrada e unha salida, vai haber unha circunvalación, vale? Quer dizer que os nenos poden ir dali do casco urbano de Portosín andando. Non teñen que ir hacia onde está o Eroski e por aí irían os autobuses. Eles poden acceder xa desde o casco urbano de Portosín. Quen recorda que para rehabilitar o actual centro precisaríanse 600.000 euros, colexio que está realizado nunha duna. Por iso, sinala que é preciso cambialo de lugar para manter o medio ambiente e dotar dun centro actualizado aos alumnos de Portosín e arredores. Fomos capaces de falar con Transición Ecolóxica a través de Costas de Galicia, que nos fai a inversión de demoler ese edificio e recuperar todo o que é a fachada marítima de Coira. Temos tamén o compromiso da Consellería de Educación, da Xunta de Galicia, que ademais participou o propio presidente e que nos dá a financiación para facer un colegio novo. Hombre, son oportunidades que non podemos perder. Estima que será preciso investir preto de 4 millóns de euros no novo colexio, os que se sumará aos preto de 2 millóns que se empregarán para devolver a Coira ao seu estado natural.